o illamento e a indiferencia social e afectiva é violencia. A chantaxe emocional é violencia. A discriminación económica, laboral e social é violencia. A agresión verbal e os celos sí é violencia. Así, si comenzamos a actuar dende a base, obteremos un castillo ben formado para alimentar a unha sociedade en gran medida sana e limpa de maltrato.